Razóns de vitaminas para o galego. A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aquelas que a aman. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia adquira un rango social de normalidade. Preocúpame a situación da nosa lingua e diante do descenso no seu uso. Manifesto que a día de hoxe o uso no futuro do noso idioma non está asegurado. No século XX, a lingua galega era falada con espontaneidade e regularidade, mas nas últimas décadas os estudios científicos e mesmo unha sinxela observación constatan o descenso no seu uso. Apelo a toda a ciudadanía de Galicia a que viven aquí e as que residen fora, porque a presencia do galego, a súa extensión, a súa normalización dependen da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas ao seu favor. Afirmo que o disfrute cultural é unha necesidade básica, só dispós da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asumo a aseveración do filósofo Eduardo Lourenço, segundo a cal a cultura non é un fin en sí mismo, e por iso defendemos unha cultura vocacionada para a felicidade. Pero unha cultura non existe en abstracto, está vencellada ao territorio, a comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve, porque a universalidade parte do local, do próximo. O galego non é un obstáculo para comunicar cun público consciente e amplo. Por iso queremos reforzar os medios de comunicación en galego, coa creación efectiva dun espacio galego de comunicación, como plataforma de defensa da identidade común. Un espazo que promova novas fórmulas de presencia da lingua e cultura galegas en Europa e no mundo antes que nada na Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña recaba con urxencia a colaboración de toda a xente. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar a moitas entidades e sensibilizar as persoas ao pobo para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita, como a ava de mallo, contar con medios de comunicación que empreguen o noso idioma. Tamén nos contextos urbanos, ali onde máis presenta, máis febreza. Vitaminas para o galego pretende visibilizar os medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos, ademais, vías de financiamento que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno do seu conxunto de profesionais. Galicia quere información de proximidade en galego, máis media que no século XXI difundan e prestixien o idioma, altofalantes que ensinen a nosa visión de futuro do mundo, peten as conciencias e fagan visible a sensibilidade e a creatividade existente na sociedade galega.